non teña unha preocupación sobre isto, cando se nos dixo que se iba a poñer en marcha o ascensor xa, bueno, pois imagino que vostede algunha responsabilidade terá aí, porque non é un problema de se nun momento dado ou non hai unha persoa con esas condicións, é que os centros por lei deberían de ser accesibles e, ademais, non sei se non lembro se foi vostede ou quen, nos dixera nesta mesma comisión que ese ascensor se iba a facer xa hai 1, 2 ou 3 anos, non lembro exactamente. E logo, mire, Colexio de Roxos. No Colexio de Roxos quedaron nenos e nenas sin praza. Hai unhas previsións por o tipo de poboación que hai e porque sabe vostede, ademais, que hai novas urbanizacións nese entorno que van a incrementarse as prazas que hai, pero é que, a marxe diso, como xa lle dixen na miña primeira intervención, ese centro ten carencias importantes nos medios que ten xa coa matrícula actual. Entón, van ou non ampliar ese espazo? É o que a nos gustaría que nos contestara con algo de clareza e non, bueno, pois que veña aquí a botar balóns fora, a decir que todo é culpa dos demais e a intentar, bueno, pois decirnos que os problemas non son tan graves. Eu estou convencida que as nais e os pais do Colexio de Monte dos Postes teñen cousas mellores que facer tanto polas mañás como polas tardes, como para teren que estarse mobilizando para visualizar un grave problema, poñer os focos sobre el e intentar solucións. Por lo tanto, non se inventan os problemas, sino que realmente existen e a súa obriga é poñerlle solución. E neste caso concreto, respondernos as preguntas: van a solucionar o problema de accesibilidade de Monte dos Postes, sí ou non? Van a incrementar o aulario, sí ou non? Van a facer a ampliación do Colexio de Roxos? Esas son as preguntas ás que vostede ten hoxe a obriga democrática de responder. Nada máis e moito. Moitas gracias, señor Pontón. Turno de peche para o señor secretario xeral.